Operación pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. Clara traballaba desde que botara a andar no restaurante familiar. A súa familia comezara con unha pequena cafetería onde servían pratos combinados que, co tempo, e cunha competencia quizáis non moi leal, convertiron na cadea Come Barato. Non pasara de ser unha camareira máis. A empresa era unha empresa familiar, e a súa familia era unha familia moi extensa. Porén, na súa longa experiencia profesional conseguira desenvolver aquela habilidade de ser indiferente ás queixas infundadas dos clientes e anticiparse ás intencións furtivas de fuxir sin pagar. Clara levaba ben a vida gris disfrazada de amarelo. Levaba tamén ben as idas e vidas con Víctor. Levábao todo ben mentre se mantivese dentro dunha rutina controlada. Pasáballe como nos pasaba a todas, acomodarse á indiferencia, ao non ter que facer o esforzo de implicarse. Chegara ao chabolo un día sen saber por qué. Soñaba xente desde que tiña consciencia do que era soñar, mais tan só unha vez falara do tema con outra persoa, ca súa nai, de moi pequena, mentre xogaba con bonecas vestidas de vermello. A nai sorriu e convenciuna de que o que pasaba pola súa cabeza mentre dormía non era máis que unha película como aquelas das tardes mentre merendaban pan con chocolate. De pequena criuno. Cría todo o que lle dicían, mais o que lle dicían seus pais, a quen tanto ela como os seus irmáns tiñan nun pedestal. Non é que fixeran mal tendos nun pedestal. No fondo eran boa xente, como o resto da xente da cidade. Quizáis ise era o seu gran defecto. A nai tamén a convenceu de que non o contara, porque igual os outros nenos non as podían ver e dáballes envexa. E non era o mellor provocar as envexas de ninguén. Por iso, precisamente, todos vestimos igual, dixo a nai con dozura. Clara, naquel momento non o entendiu. Igual non vestían. Ela podía ver que eran ben distintos os pantalóns do seu pai dos da súa tía, e as saias da súa nai nada tiñan que ver cas súas. Igual non era. Pero era pequena para entender o que tiñan de adoctrinamento as palabras tenras da súa nai. Ela vía de lonxe as casas de pedra. Nas festas de xuventude fora algunha vez as carreiras como a ceremonia de iniciación. Nunca de noite. A caída da noite pode ser, pero nunca de noite. As súas amigas e os seus amigos, instigados polos amigos dos irmáns maiores, mentían e decían que ían a miúdo, que pasaban noites enteiras, que alí tiveran os seus primeiros encontros amorosos, pero non foran. Clara sospeitaba-o, non só polo ton de fanfarroneo da conversa, senón porque non os vía tan arroutados. Víctor era un daqueles amigos dos seus irmáns maiores, o único que non podía mirala aos ollos e dicir que estivera nas casas de pedra, o único que lle dicía a verdade, aínda sen querer. Pero ela miraba ao lonxe aquelas casas de pedra e non lle vía o mal, nin lle vía o perigo. Cando máis se achegara, vira nas tendas pequeniñas cousas de moitas cores polo oco da porta, non só amarelas. Pensouno con calma. Non lle dixo a ninguén, nin as súas amigas, nin os seus amigos, nin os pais, nin a ninguén. Aínda non se atrevía a ir de noite. Tiña escoitado o que lle pasaba a quen saltaba o toque de queda, sen fanfarroneo, iso sí que pagaba a pena crelo. Rematou o turno no restaurante, saiu pola porta e botou a andar sen darlle explicacións a ninguén nin inventar unha coartada falsa. Ninguén lle ia pedir explicacións, ninguén se atrevería. Conforme chegaba ás casas de pedra, había menos xente e máis silencio. Un certo barullo nun eco. Pensaba que ia sentir medo, pensaba que non ia ser capaz, pero ao poñer o pé no empedrado frío e húmido e ao enfrontarse ao laberinto de ruas estreitas e casas miúdas, desprendiuse dos complexos que lle pesaban sobre os ombreiros. Desde o día que a súa nai lle disfrazou a virtude de defecto. Sentiu confianza e ánimo, e curiosidade e felicidade. Botaba a cabeza timidamente polos ocos das portas abertas nas pequenas tendas das casas de pedra. Case quería entrar e faríao de non escoitar voces dentro, ou pasos, ou xente. Na tenda de zapatillas e camisetas para unha fiestra non había moito. Unhas zapatillas azuis e un bolso decorado con pegatinas variadas. Asomou a cabeza como fixera nas que vira antes. Non escoitaba ruídos, confiada. Eu non saía. Estaba mirando unha camiseta de cor extraña. Evitaba a luz de cores das velas aromáticas que mantiñan unha claridade sutil na tenda para que o sol me mostrase a cor real da camiseta. Parece lila, falaba a dona da tenda. Non si, dirixinme a Clara. Clara asustouse, como se esperase non ser vista ou se lle extrañase que me atrevera a falar con ela. Dou un paso atrás,
preparándose para fuxir, diría eu. «Que fas aquí?» espetou en voz baixa, con bastante mala hostia. «Non, que fas ti aquí?» respondiu Víctor tamén en baixo, con aire paternal. Agora Clara lembraba o sentimento de enfrontarse por primeira vez ás rúas de pedra e decidiu que o laberinto da miña traición ben merecía a mesma valentía. Acabouse